Críticas do Concello de Pontevedra a xestión feita pola Deputación do proxecto de rehabilitación de Santa Clara. Aseguran que os cambios realizados polo novo goberno provincial son mínimos e que nos últimos 15 meses non houbo avances nos trámites. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información, antes titulares. Un accidente múltiple na PO 308 no Concello de Poio deixa 4 persoas feridas. O sinistro obrigou a cortar a estrada que estivo pechado ao tráfico case 3 horas desta mañá. O Executivo rianxeiro acometerá nas próximas semanas diversas actuacións de mellora de viais. Un deles será no acceso ao Parque Empresarial de Té, dende Alaxe e Montegrande. Barbanza Golf adquiriu equipamento para o mantemento das súas instalacións grazas ao bono Consolida. A directora xeral de Economía Social visitou o campo para coñecer o proxecto. En Valga xa está en marcha a ruta concurso Tapa Anguía. Esta proposta celebra este ano a súa 11ª edición, contando con 7 locais participantes. Sanxenxo repartiu máis de 500 kilos de sardiñas asadas durante o Día do Turista. A cita combinou tamén artesanía e música polo Día de San Xinés. Estamos nas novas do día, comezamos. Mentre segue aberta a mesa de negociación cos consorcios provinciais trala desconvocatoria da folga que mantiñan, o Comité de Empresa dos Bombeiros comarcais sinala que os parques funcionaron durante o verán ao 50% das súas posibilidades debido á falla de cobertura das baixas e das vacacións, motivo polo que moitos parques tiveron peches puntuais durante este período. Segundo indican, tampouco se realizaron as contratacións de persoal ás que se comprometeran, que no caso dos parques da provincia da Coruña deberá ser de alo menos de 44 efectivos máis. Lembran dende o comité que os parques comarcais son claves para a seguridade e máis na época na que nos atopamos, en pleno verán. Ante esta situación reclaman un aumento da dotación de garda a 4 ou 5 persoas para así poder completar o servizo de forma axeitada. 4 feridos esta mañá nunha colisión múltiple no Concello de Poio. No accidente que se rexistrou na avenida de Coirados, na PO 308, estiveron implicados un autobús, un coche e unha moto. Segundo informou o 112 Galicia, foi un particular quen alertou do accidente ás 8:15 da mañá. As persoas que resultaron feridas foron a condutora e 2 ocupantes do turismo e o motorista, o máis afectado polo impacto. Todos foron trasladados ao hospital polo persoal sanitario. Tamén interveu o Servizo de Mantemento da Vía para eliminar os restos do sinistro e mesmo foi necesario cortar o tráfico na PO 308, desviando a circulación por Campelo e por Campañó. Arousa en transición alerta do impacto que está a ter o que considera turismo de masas na illa de Arousa. A asociación asegura que estas prácticas de dimensión industrial DIN están a ter consecuencias negativas sobre a poboación local, provocando malestar e turismofobia. E alertan de que este modelo produce unha predación das condicións de vida da veciñanza. Entre os problemas que se atoparon no mes de agosto están as caravanas de coches en entradas e saídas pola ponte, única vía de acceso. Tamén apuntan o autocaravanismo incontrolado ou a instalación de máis chiringuitos nas praias. Por iso reclaman que se remate co turismo de masas para replantexar a estrategia do modelo económico do país. Tamén que prevalezan o interese xeral e o coidado medioambiental do pobo por riba dos intereses particulares. Reclaman ao Concello que tome decisións políticas valentes para frear certas actividades e decidir que modelo turístico queren. Por exemplo, no referente ao caravanismo, propoñen medidas como establecer servizos previo pago, explotar o estacionamento disuasorio do Vao e habilitar en verán un autobús lanzadeira con liña circular polas praias e o centro.
O Concello de Pontevedra valorou esta mañá o proxecto presentado pola Deputación para a Rehabilitación de Santa Clara. Fixo César Mosquera, quen ademais de concelleiro de Infraestructuras e voceiro do BNG na Administración Provincial. Mosquera asegurou que o proxecto presentado polo Goberno Provincial é o mesmo que entregou hai 15 meses o estudo Nieto Sobejano, que lle valeu a selección no concurso de anteproxectos. Segundo o edil, a xestión está no mesmo punto que hai 15 meses. O pasado 23 de xullo, a Deputación de Pontevedra solicitou no Concello pontevedrés a licenza de obra para comezar a rehabilitación de Santa Clara. Pero lonxe de celebrar este paso adiante, no goberno local preocupan os escasos avances que din se produciron neste tempo. 15 meses despois, creo que estamos peor, non é que estemos igual, estamos peor que que en maio e xuño do ano pasado. É un proxecto básico que hai que miralo con sumo cariño para entender que é básico, porque deixa pendiente casi todo. Ese é o problema, que se ti non tes un proxecto ben estruturado, ben elaborado, ben non sei que, despois axudícalo, despois veñen modificados, despois veñen non sei que, despois veñen para diante, despois veñen para atrás. Mosquera compareceu como concelleiro de Infraestructuras e como voceiro do BNG na Deputación e explicou que apenas hai diferenzas entre o proxecto presentado polo Goberno Provincial e o presentado polo estudo Nieto Sobejano, o concurso de anteproxectos. Os cambios serían a supresión do almacén de arqueoloxía, a creación dun terceiro soto e a demolición de parte do claustro. O proxecto é exactamente unha reproducción mimética cuns axustes mínimos do anteproxecto que ganou o concurso. Hai que ter a vista fina e centrarse para topar esas diferencias que en algún caso non existen para nada. Así as cousas, o edil pontevedrés quixo tender unha vez máis a mando o Concello a Deputación para axilizar os trámites que permitan comezar coa rehabilitación do convento canto antes. Tamén pediu a Rafa Domínguez que retire as declaracións nas que os acusaba de vandalizar os xardíns. Non estaría mal que retirara esas declaracións de vandalizar e cousas así tan sonoras, que man tendida a colaborar en sacar isto adiante, porque o ritmo que vai tardar moitos anos en sacalo, moitos anos, non estou falando de meses, de anos, probablemente os problemas despois de execución poden ser absolutamente atroces. En canto á xestión da licenza de obra, Mosquera explicou que xa solicitaron á Deputación que achegue máis documentación para seguir cos trámites. As portas do inicio do curso escolar o vindeiro 11 de setembro, o conselleiro de Educación visitou esta mañá a libraría Escolma en Pontevedra. Román Rodríguez destacou dende este establecemento o reforzo do apoio da Xunta ás familias neste arranque do curso. Destinaránse 100 millóns de euros para minimizar o impacto, dixo, desta etapa. Son axudas onde se prioriza a renda, é dicir, se axuda máis a aquelas familias que máis o precisan, e o que intentamos é aproximadamente cubrir o maior ámbito posible, tendo en conta sempre esa raridade. Aproximadamente estamos a falar de que as diferentes medidas chegan a cerca de 130.000 alumnos, que supoñen en torno ao 70% das familias, priorizando, como xa digo, as axudas a aquelas familias que máis o precisan. Polo miúdo, Rodríguez destacou que para a adquisición de material escolar en educación obrigatoria destinaránse 9 millóns de euros. Para a compra de libros ofrécense cheques directos para infantil e educación especial. En canto ao Fondo Solidario de Libros, actualmente conta con 400.000 exemplares. En todos os casos, priorízanse as rendas máis baixas. O conselleiro de Educación destacou tamén que este ano comeza a gratuidade da matrícula para os alumnos do Sistema Universitario Público Galego. Dúas escolas unitarias do Concello de Vilagarcía non abrirán as súas portas neste inicio de curso. A de Solobeira e a de Guillán non conseguiron manter a ratio mínima de nenos matriculados que exixe a Xunta de Galicia para que puideran continuar coa súa actividade, polo que figuran entre as 6 unitarias que o Goberno autonómico pechará en toda Galicia. Que nadie quere, intentamos facer sempre o máximo para evitar o peche de unitarias, pero o que non é lóxico é que se non hai alumnos se manteña. E hai un nivel mínimo que aconsella manter ou non manter unha unitaria.
É dicir, o sistema educativo non só é para transmitir coñecementos, que por suposto, senón tamén para socializar. E o que non podemos ter é unha escola, unha unitaria con 2, 3 nenos. É absurdo da perspectiva pedagóxica. O Executivo rianxeiro vende adxudicar a mellora dos viais de acceso ao Parque Empresarial de Té dende os núcleos da Laxe en Taragoña e Montegrande en Asados. A actuación, que será realizada pola empresa Movimiento de Áridos e Construcciones da Arosa SL, conta cun orzamento de preto de 60.000 euros. Segundo explicou o alcalde Julián Bustelo, a mellora dos viais de acceso ao Parque Empresarial de Té dende os núcleos da Laxe en Taragoña e Montegrande en Asados era unha necesidade o atoparse nun estado lamentable polo seu uso e pola falla de mantemento. A actuación, que será realizada pola empresa Movimiento de Áridos e Construcciones de Arosa SL, conta cun orzamento de preto dos 60.000 euros. Bueno, é eso que acolle un tráfico importante todos os días de conexión tamén entre estas dúas parroquias, que está francamente nun estado lamentable, non polo falta de mantemento quizás, porque ademais é unha zona que recolle moita auga, incluso afectada polas enchentes do río en moitas ocasións, e entón coa actuación que se vai levar a cabo non só melloraremos o firme, senón que ademais dotaremos o acceso dunha rede de recollida de pluviais que evite tamén a degradación do firme daqui ao futuro. Por outra banda, o Executivo rianxeiro acometerá tamén outra actuación de mellora de viais que afectará un dos tramos que peor está no acceso dende o núcleo da Capela a Cerqueiras, na parroquia do Araño. Estamos falando dun vial que entre estes dous núcleos ten alrededor de 8 km, entre 8 e 10 km, se incluímos Campelo, e que tamén pola súa propia extensión ten puntos en mellor ou en peor estado. Neste caso enfocámonos seguramente no tramo que peor está, un tramo de 1 kilómetro no que se destinan aproximadamente 60.000 euros para cambiar o firme e mellorar tamén as beiravías e o repintado posterior do tramo. Neste vial xa fai uns meses se fixo se pavimentou un tramo de aproximadamente tamén outro kilómetro cun investimento semellante, neste caso o tramo xusto anterior ao acceso ao núcleo de Campelo, e que pouco a pouco e ano a ano iremos mellorando desta maneira, non destinando unha cantidade importante, pero en todo caso de alrededor dos 60-70.000 euros que permiten ir facendo actuacións fase a fase, paso a paso, dado que, evidentemente, facer unha reforma do vial completo de 9 ou 10 kilómetros, estaremos falando unha cantidade seguramente inasumible neste momento para o Concello. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O campo Barbanza Golf avanza na mellora das súas instalacións coa adquisición dunha máquina para o mantemento dos green. Foi posible grazas a unha axuda da Xunta de Galicia no marco do bono Consolida a Economía Social. A directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social visitaba esta mañá as instalacións de Barbanza Golf, beneficiaria do bono Consolida que lle permitiu adquirir equipamento para mellorar o mantemento das súas instalacións, emprazadas na parroquia boirense de Macenda. Este ano recibiu a axuda do Bono Consolida do 2024 para adquirir unha maquinaria que necesitaba para desenvolver o seu negocio. Facemos esta visita un pouco para coñecer máis de cerca non solamente a inversión, sino un pouco as perspectivas deste negocio que agora nos vai explicar, e un pouco para pôr de manifiesto o apoio que dende a Consellería de Emprego, de Comercio e de Emigración se dá sobre todo a estas entidades, as sociedades laborales que forman parte da economía social e que implican un apoio tan importante para a nosa economía, non? Xeradoras de emprego e xeradoras de responsabilidade social dentro do noso entorno. O investimento próximo aos 30.000 euros, dos que a Consellería adiantou o 80%, repercutiu nun mellor mantemento do campo ou permitir o aireado dos greens sen necesidade de pechar as instalacións. Los greens necesitan un mantenimiento de aireado
y hasta la fecha lo que teníamos era una máquina que a la hora de trabajarlo, de hacer ese proceso, era una máquina que no dejaba practicable el campo de golf, entonces los abonados no podrían, teníamos que cerrarlo una semana y después aún tardaba otros 10 días más o menos en poder ser jugable, y ahora gracias a esta máquina, como acabáis de ver en la demostración de sus funciones, lo que hace es meter unos inyectores de aire al green, y el jugador prácticamente no se entera de que fue aireado. Entonces el mantenimiento es mucho mejor y los jugadores no sufren problemas de mantenimiento. O Concello da Pobra rendeu homenaxe a Joaquín Fernández Millán, exiliado republicano que participou na liberación de París da ocupación nazi. O acto, celebrado ante a Escultura pola Memoria Histórica dos Xardíns Valle Inclán, participou a neta deste soldado, integrante da compañía La 9. A Pobra segue a recuperar a memoria histórica poñendo en valor o papel dos seus veciños que destacaron na defensa da liberdade e da democracia. É o caso de Joaquín Fernández Millán, exiliado tras a Guerra Civil e participante na liberación de París da ocupación nazi como membro da compañía La 9, integrada case exclusivamente por soldados españois. A través deste acto, celebrado esta fin de semana nos Xardíns Valle Inclán, a Concellería de Memoria Histórica quixo render homenaxe a estes soldados e, por extensión, a todo o exilio republicano. Neste contexto de desterro e resistencia surxe a compañía La 9, un contingente de valentes formados na súa maioría por republicanos españois que se uniron ás forzas da Francia Libre durante a Segunda Guerra Mundial. Non soamente combatiron contra o fascismo en chan estranxeiro, senón que foron protagonistas duns momentos máis simbólicos da historia europea contemporánea, a liberación de París en 1944. É importante recordar que La 9 foi a primeira unidade aliada en entrar na capital francesa ao frente das tropas que puxeron fin á ocupación nazi. Aqueles combatintes que deixaron as súas pegadas no deserto africano e nas costas de Normandía entraron en París conducindo vehículos que levaban nomes como Madrid, Guadalajara e Don Quijote. O acto, que contou coa participación da neta de Fernández Millán e Juan Galán, autor da súa biografía, estivo amenizado pola música do grupo Baraúnda, rematou cunha ofrenda floral a carón da escultura pola memoria histórica. Organizada polo Concello de Muros en colaboración coa Deputación da Coruña e co Grupo de Estudos Territoriais da Facultade de Socioloxía da Universidade da Coruña, Muros desenvolverá do 10 ao 13 de setembro a primeira edición da Semana da Historia. A iniciativa busca poñer en valor a historia da vila. Durante 3 días, a fábrica de Sela acollerá diversas charlas de expertos en diferentes disciplinas que abordarán aspectos clave da historia e do patrimonio local. A actividade arrancará o martes 10 ás 8 da tarde coa sesión inaugural para posteriormente desenvolver unha ponencia a cargo de María Mallo e Pepa Fernández, titulada Historia de Muros a través do Arquivo Municipal. Noia pecha hoxe o seu calendario festivo do verán co remate das festas de San Bartolomeu. A verbena amenizada pola París de Noia porá o mellor broche a 4 días de festexos, onde houbo tempo para a devoción e a diversión a partes iguais. Dende o pasado venres, a localidade noiesa viviu 4 días de festa na honra de San Bartolomeu. Ademais dos numerosos eventos relixiosos coas misas e procesións como actos centrais, a música e a gastronomía foron tamén as protagonistas das celebracións. Veño aquí, que é o noso santo, o San Bartolomeu. E vimos a procesión e viñamos a misiña. Hombre, sempre se pide, sí. Sobre todo salud. Porque se pasa ben, carajo, hai moito que ver, moitas cousas bonitas. Hoxe estuvo un día fantástico aquí. Eu non puden estar durante o día por aí, pero estiveron San Cosmeiro, estiveron concursos, estiveron por aí moi ben. A festa da empanada fixo as delicias dos numerosos veciños e visitantes que se deixaron caer pola festa, así como os concertos con Broken Pitch, Los Secretos ou Natalia, que repetía a actuación en Noia unha década despois do seu estreo na vila. Es la segunda vez que voy a cantar, creo, no sé si canté en 2014 o 2016, pero estuve aquí, me llevé un buenísimo recuerdo y cuando me dijeron de volver este año dije, Dios mío, qué sorpresa y qué suerte, porque el público es maravilloso. Hoxe os festexos chegaban a súa fin coa París de Noia como broche dunhas das celebracións máis multitudinarias da vila noiesa. Ese remate final a través da Orquesta París de Noia, que é a súa casa e que ademais é un reclamo, un referente para todos os noieses e noiesas e tamén para a xente que se achega dos alrededores. Está habendo moita participación de público nas distintas actividades.
En Valga xa está en marcha a ruta concurso Tapa Anguía. Esta proposta celebra este ano a súa 11ª edición. Botou a andar xa a pasada fin de semana e prolongarase tamén nesta que temos por diante. Neste evento gastronómico participan distintos establecementos hostaleiros do municipio. En total, este ano son 7. Neles poderemos degustar de balde con cada consumición petiscos elaborados coa protagonista desta ruta, a Anguía. Ademais, os participantes poderán participar despois no sorteo de vales de compra de 30 euros para gastar no comercio local. Para iso terán que probar todas as tapas e puntuar para decidir cales son as 3 mellores deste ano, que se farán cos mandis de ouro, prata e bronce. Sanxenxo celebrou onte o Día do Turista, unha xornada na que o Concello homenaxe aos seus visitantes con artesanía, música e, por suposto, a xa tradicional sardiñada. Que vou estar aquí apoyando, dando as gracias aos voluntarios que están aquí asando estas sardiñas para todas as persoas, que hai moitísima cola. Este é unha tradición xa de fai moitísimos anos, o Día San Ginés, a sardiñada aquí no porto de Sanxenxo. Agradecerlle tamén ao patrón maior de Sanxenxo que nos deixa utilizar o espacio todos os anos para hacer esta magnífica sardiñada e ahora disfrutar do Día das Sardiñas e do viño. Están moi buenas, pero queman un pouco todavía. Se comen las que hagan falta, que están moi buenas. Visitantes, Portugal. De Portugal? Sí. Hasta Portugal chega o cheiro de sardiña? Sí, todos os anos. Todos os anos veñen a Sanxenxo? Sí, vimos a Sanxenxo todos os anos. Pues la verdad es que nos la hemos encontrado, porque hemos venido caminando desde Porto Novo y nos la hemos encontrado aquí. Y mira, vamos a aprovechar. Para repetirlo, va a ser mucha cola, pero si no... Sanxenxo, qué bonito é andar de parranda e dormir de pé. A contorna da igrexa encheuse de artistas e creadores locais coa feira de produtos artesáns. En canto a sardiñada, celebrouse no recinto portuario co reparto de medio milleiro de kilos de peixe, de xeito totalmente gratuito. Despois, a banda de música de Sanxenxo ofreceu o seu tradicional concerto na Praza Pascual Veiga. Xa pola tarde celebráronse a misa e a procesión na honra a San Xinés, patrón do concello, seguidas dunha tirada de fogos de artificio. Cara a noite, as orquestras Lauca Band e Claxon puxeron as notas de música. As festas patronais de Sanxenxo estenderase ata o 5 de setembro. Daniel Iglesias proclamouse gañador da regata Gadis celebrada esta fin de semana en Ribeira. A proba estivo condicionada polo forte vento que obrigou a retrasar a saída da segunda xornada. Tras as 4 mangas disputadas na xornada do sábado, o domingo tan só puideron celebrarse 3 por mor do forte vento de nordés que chegou a cadar rachas por riba dos 30 nós. Con estas condicións meteorolóxicas foi preciso retrasar a saída da segunda xornada ata a tarde para garantir a seguridade dos participantes, entre os que se atopaban numerosos nenos das escolas deportivas que se iniciaban na competición. Finalmente foi o regatista do Náutico de Ribeira, Daniel Iglesias, quen se proclamou campeón na xeral, empatado a puntos co seu compañeiro de equipo Enzo Ferrón. Completou o podio no terceiro posto a tamén ribeirense Antía Díaz. Na categoría sub-13 venceron tamén 3 ribeirenses, Iván González, Pedro Carreira e Alejandro González, os que se suma a primeira clasificada na proba feminina, a tamén ribeirense Emma Franco. Roque Mayoral do Náutico de Vigo proclamouse gañador do sub-11 por diante de Xián Somoza de Ribeira e Carlos Traveso, tamén de Vigo. A súa compañeira de equipo, Martina Casanova, acadou o triunfo na categoría feminina, seguida de Vera García e Triana García, as dúas de Ribeira. Todos os gañadores recibiron os seus trofeos no acto de entrega de premios, que tivo lugar pasadas as 6:30 da tarde na sede do Náutico ribeirense, na man do seu presidente, José Luis Torres Colomer, e varios representantes do Concello. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. Volvemos mañá con máis información a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.